A Asociación de Abducidos de Compostela quer deixar constancia do bo trato recibido polos seus afiliados e sair en defensa dos extraterrestres. Stephen Hawking de buracos negros e cousas deste tipo pues, sabe moito. Pero de aliens non ten nin puta idea. Porque vale, ou se xa ti ves un alien, un tipo de 2 metros con forma de lagarto amarelo, tal, acojona. Pero despois son unhas belísimas persoas. Se xa eu, das veces que me teñen aducido, teño tomado licor de ervas con eles, pero a rachar. Que poden ser hostis? Bueno, a ver, a sonda anal ao principio doi, pero unha vez que repiten e tal, non hai problema ninguno.